No 2011, Sargadelos invitou-nos a participar nun proxecto colectivo para deseñar unha serie de pezas para a alta gastronomía. Dentro das múltiples elaboracións que se fan ata gastronomía, hai, digamos, un campo pequeno que está referido aos platos secuencias, no que tes o mesmo produto elaborado de distintas maneiras ou un mesmo tipo de elaboración aplicado a distintos produtos. Desa idea, de esa fragmentación, saliu a propia idea do plato fragmentado. Nos máis ou menos coñecíamos cal é o proceso de produción de sargadelos. Si ben a nivel xa máis técnico non coñecíamos as limitacións que tiña o sistema de produción. Neste caso o que se fai é botar a pasta líquida, a barbotina, dentro dun molde, esperar a que seque e despois sacase e metes a forno. Iso xa supón unha diferencia en canto ás limitacións de como poden ser as formas dos obxetos. E despois, outra limitación ben dada polo feito de que en porcelana, neste caso sargadelos, fai dúas coccións da pasta e a segunda é a moi alta temperatura. E isto supón bastantes problemas de corte estrutural que afectan á forma do obxeto, é dicir, non poder facer calquera forma porque hai moitas delas seguramente cando saian do forno non caerán ou escacharán ou ten bastantes limitacións. Partindo do que significa Sargadelos, de como é a forma de traballar de Sargadelos, de buscar referentes en clave país para o desenvolvemento dos produtos, vimos clara unha analoxía co concepto do minifundio. Entonces, o que fixemos foi eso, coller unha peza, un plato, podemos chamar plato, e fragmentalo, facer nel pequenas leiriñas. máis que propiamente platos de contenedores de cousas, normalmente enténdense, polo menos nun primeiro impacto, como lenzos sobre os que traballan, sobre os que fan composicións. A gran maioría de platos de alta gastronomía normalmente son dun color solo, bueno, non neste caso traballando con porcelana, estamos traballando en color blanco, bueno, normalmente non se suele usar nada que, digamos, que manche a idea de lenzo en blanco sobre o que se van propoñendo e situando os obxetos. Hai que facer unha investigación de como vai ser o ámbito de uso dese produto, de cal é o escenario que o rodea. En ese caso, bueno, pois nos últimos anos en alta gastronomía houve unha evolución moi importante e claro, eso obliga a ver exactamente en que estado están actualmente e máis ou menos cara a onde van a ir. Sí que se fixe un análisis de como é a forma de traballar deles, de como é a maneira na que estruturan eles mesmos os pratos, que en certa maneira tamén son proxectos creativos. Xa desde antes de ser diseñadores xa entendíamos que Sargadelos era unha referencia en materia de diseño. Creo que todo o mundo en Galicia sabe o que é Sargadelos, sabe o que significa Sargadelos, que eso é algo que ten realmente moitísimo mérito, que xente que non é, digamos, do aficionado ás cuestións de diseño ou da cerámica entenda cal é o valor de Sargadelos dentro do contexto da cultura galega. Para non ser realmente importante poder facer un traballo para eles, e esperamos que, bueno, que agora os resultados sean satisfactorios para todos e que, bueno, se traduza en visibilidade dese produto e ventas, que é ao final o que esperas dun produto, claro.